Bienvenidos a una tarde llena de ritmo, diversión y mucha energía. Bienvenidos a Just Dance. Estou apapadísimo. Home, normal, levamos seguidas das dúas. Pero se xa son as 3 da tarde. Xa, desde as 2 da mañá, Pablo. Pero que dis, ó, que dis? Antes sí, trepa ca o mando da tele, anda. Mima, o que me faltaba, o telexornal agora. Porque en este momento é necesario cando os dous partidos políticos están enlazados nesta política da lama e a porcallada máis absoluta. Imos amosar un anaco desta conversa supostamente civilizada. Non me importa. Está claro que non hai que... Que me da igual, que é unha pesada, unha plaza, un incordio, non deixa de insultar. Non, siga, continúe. Está claro que non é capaz. Que cale dunha vez e vai a prevaricar como fai a súa parella. Mo, que dixo? Na. Ui, Merchi. Como mente? Chamo Mercedes. Como dicíamos, unha porcallada absoluta que impide o rexurdimento profundo da concordia e das formas estritas da comunicación que deberían impoñerse nos nosos valores supostamente democráticos. Cala! Sabes o que che digo, John? Na partidita. Partidita, ven.
Hello, babies. Mira, la verdade, eu non sei do que saleu este neto meu. A culpa ten a súa nana, que creo que botou frenos. Que pasa? Que esta peli non se ve a tele? Non sei! Non funciona. Hai que acender o router, tropa. Hola, Ana. Hola, Rosa. Non me o vas a creer. Nin que non, Rosa. O fillo da cantaora está coa filla do torero. O que canta pero non din nada. O mesmo que viste calza. Calzar calzará, pero cada vez que ven, subo pau. O que subiu foi o número dos seus followers. Sí, cada vez pa pedrear nun concerto. Como eres, Ana? Xa sei, Rosa. Estaba de saber eso? Non! Que va? Poñemos un xogo. Ata logo. Veña, dalle! Ui!
Con la bendición de
colexio. Esta mañá continuamos o noso programa unha conexión en directo para comprobar no mesmo lugar que esta institución merece o galardón recentemente concebido polo Ministerio de Educación. O centro é unha gabón de valores que a sociedade debería ter como bandeira, un colectivo formado por persoas íntegras. O exemplo dado por toda a comunidade educativa, reflítese sobre todo no conxunto do alumnado. Hola. Mamá! Papá. Prima! Vamos. ¡Alarma todo! Bueno, istes non estudian aquí. Se decía eu que había xente que seguía de festa. Ti espera que durma e se desperte. Despois de ver esto, non teño sol. Pois enseguida bailando. Uñas das.